O BNG de Boiro anuncia a celebración dun acto público o vindeiro xoves 5 de setembro para informar sobre o problema da invasión da vespa velutina. Tamén queren denunciar a actuación da Xunta xa que din non están a facer nada. Entendemos que é un grande problema que está sin solucionar por parte da Xunta, por parte de, xa non só da Xunta, sino das administracións do Estado, e este xoves vamos a facer un acto informativo e a vez tamén criticar as políticas que se están levando a cabo para solucionar este problema. No acto intervirán Raquel Suárez, o deputado polo BNG no Parlamento de Galicia, Xosé Luis Rivas, e Manolo Domínguez, biólogo e divulgador científico. É unha especie, un insecto que ven de Asia. En Francia, desde o primeiro momento, viron o problema. Todas as administracións francesas, xunto coas universidades, empezaron a facer protocolos de investigación para erradicar isto. Aquí, no Estado español, aquí despois tamén no noso país, estamos no 2019 e non temos nin protocolos, nin coordinación, nin nada. Esta praga detectouse por primeira vez en 2004 en Francia e dende o BNG de Boiro denuncian que os protocolos da Xunta 15 anos despois seguen sen facer efecto. As asociacións de apicultores e igual cos apicultores vense solos frente a este problema e unha vez máis a Xunta aplica as políticas de albur, de azar. No acto vaise a emitir a curtametraxe As ladras do boirense Daniel Vázquez. Farano para concienciar a cidadanía sobre os graves problemas que están a ocasionar as vespas velutinas.